Beber 2 litros de auga ao día. Cociñar unha receita nova cada semana. Aprender idiomas. Consumir 5 pezas de froita ao día. Ensinarlle algo novo ao meu fillo todos os días. Gústame ir ao súper. Que temos para hoxe? Pois hoxe viñemos a xover porque cando chega a fin de semana do Domingo de Ramos é a Feira do Viño da Mandi, dende hai 45 anos, dende 1980 aproximadamente. Que temos de menú? Pois temos de primeiro unha entrevista falando da gran adega veterana desta denominación de origen da subzona que é Rectoral de Amandi. Despois aproveitaremos a facer unha crónica da feira, a parte das adegas, da gastronomía, e remataremos cun restaurante de Vigo que temos preparado para esta ocasión. Con estes vimbios temos feito este programa. Benvidos a Cousas de Comer. Falar de Amandi e indefectiblemente hai que falar de Rectoral de Amandi, non só porque leva o nome desta subzona de denominación de origen, sino porque foi unha das primeiras adegas da denominación, incluso naceu antes da denominación. Estamos con Antonio Ovide, que é o responsable da adega. Antonio, como foi o nacemento de Rectoral de Amandi? Pois o nacemento de Rectoral de Amandi, bueno, no 88 fixemos a primeira vendimia, a cantidad, falamos de 30.000 kilos, máis ou menos. Sí. Foi o nacemento, pois, bueno, o jefe de Rectoral de Amandi, que tiña adegas xa noutras dominacións de origen, gustáballe esta zona e decidiu facer aquí unha bodega. Empezamos no 88, sendo viño de mesa, despois foi viño da terra, que é un requisito que hai que ter antes de pasar a DO, e depois pasouse a DO, empezamos con 30.000 e chegamos a 2 millóns, a vender 2 millóns de botellas. Bueno, de feito, cando se fala de os viños da Ribeira Sacra, a xente o tiña asociado é un pouco ao que marcaba a liña de como eran os viños desta denominación de orixe, non? Sí, un dos motivos tamén era que Rectoral de Amandi comercializaba 1/3 da Ribeira Sacra, vendío e tiñamos os viños en todos os lados, e dábase a conocer o noso viño e toda a Ribeira Sacra. Claro, de alguna maneira foi o gran embaixador da Ribeira Sacra, non? Sí, Polo mundo. Foi unha axuda porque, bueno, entre as bodegas onde vende un tamén ten ocasión de vender outro, e se colocas un viño da Ribeira Sacra, outro viño da Ribeira Sacra é máis fácil de comercializar. O viño ten mencía, pero tamén vai redondeado con outras variedades, non? Sí, nós incluso nos viñedos que temos nós plantados, temos Ousón, Merenzao, bueno, que aportalle máis acidez e máis color, que senón a mencía sola ten menos color, leva algo de garnacha, que hai tamén dos viticultores que lle compramos uva. Sí. Fai ben para redondear un pouco. Bueno, este foi o primeiro, despois foi o segundo, creo, Sí. o de Rectoral, o que é Rectoral de Amandi xoven, foi o que fixemos sempre, despois sacamos o Barrica Malor Arnolla, que foi, bueno, máis ben un homenaxe, non? Un homenaxe ao fundador da bodega, que se fixo xusto despois de fallecer el. É o motivo de que temos 72 barricas, que son os anos que el tiña cando falleceu, e sacamos, que facemos unhas cantidades pequenas, sobre 20.000 botellas ao ano, unha cantidad en barrica. E despois chegou Matilda. Despois chegou a Matilda, pois, que tamén é en honor a Matilda Nieves, que é neta do fundador. É unha marca tamén que sacamos de mencía xove. Un pouco máis seleccionada a uva, ten un pouquiño máis de graduación. En principio iba para a exportación, non? Sí, para a exportación e restauración, pero bueno, está para vender para... Ao final a xente tamén tiraba de, porque ademais tuvo moitísimo éxito. Sí, tuvo moitísimo éxito. A xente gustoulle moito, tivemos uns premios moi que nos axudaron moito a vender. Ademais o primeiro ano, xa nada máis arrancar. Solo na salida, sí, levamos 92 puntos. Sí. Bueno, axudou moito salir, saliu moi ben.
E logo chegou finalmente Pasal de Sile, que é o Godello, non? E ao final chegou o Godello porque, bueno, hoxe a demanda dos blancos está tendo un pouco máis de salida, que non vai ser o futuro da adega, nunca vai ser o blanco, nós vamos seguir apostando por o tinto, pero se o mercado non lo pedía, tuvemos que facer un pouco o Godello. Temos unha plantación nosa de 10 hectáreas, plantación propia, que nos está empezando a producir. Unha cousa, Antonio, bueno, este ano, por exemplo, en Berlín, gañaron medallas de ouro, no, medallas Matilda... Matilda Retoral, sí, Retoral ten de ouro e Matilda en plata, sí. Plata, sí. Sí, de momento, contamos seguir levando algunha máis. E logo en Mundus Vini tamén gañou o Pasal de Sile. Tamén ten, sí. O sea que isto foi o principio, porque normalmente agora cando chega o Ainda momento... quedan máis concursos, esperemos levar algo máis, e que se nos de algo a, bueno, a salir deste pequeno baixón que hai na ventas do viño que estamos tendo, bueno, generalmente todo España, todo o mundial, un baixón como na venta do viño. Xa está este ano, aquí na feira presentades o 24 de Pasal. Sí, na feira temos o 24 de Pasal, en breve vamos a empezar a sacar os tintos. O ano pasado pues, reducimos un pouco a entrada de uva por, bueno, por necesidade da adega, sí. Vamos tardar un pouquiño máis en sacar a cosecha 24. Bueno, de feito o 23 está estupendo agora. Os 23 están tan bons como os 24 claro, esta sí, fecha. Sí, sí. Pois moitas gracias, gracias a vos. Que segades estando aí na... Hai que seguir. Na vanguarda, hai que seguir estando. ...45 edición, o 45ª edición, que se diría máis finamente, desta feira do viño do Amandi. 22 adegas participan nunha feira que, ademais de viño, pois hai artesanía e gastronomía, como vamos a ver nesta reportaxe que temos preparada agora. Sober volveu a celebrar o Domingo de Ramos coa súa feira do viño de Amandi, unha cita enolóxica que mantense no calendario dende 1981. Un total de 22 adegas participaron na parte expositiva no recinto instalado baixo a carpa na praza do Campo da Feira. As actividades comezaron o venres pola tarde e se prolongaron até o domingo, tamén pola tarde. A feira serviu para presentar o viño da nova colleita, principalmente nos brancos e rosados, pero tamén nos tintos, que constitúen a meirande parte da produción, non só de Amandi, que é unha das 5 subzonas de Ribeira Sacra, senón de toda a denominación de orixe. Moitas das adegas participantes son veteranas asistentes a esta feira, algunha, como acontece con Tear, leva participando dende a primeira edición. José Vila forma parte da terceira xeración de viticultores de Amandi. A historia desta adega familiar está escrita nas etiquetas dos seus viños, cos nomes ou alcumes de moitos dos seus protagonistas, como Don Nilo, o branco do ano que ademais gañou o primeiro premio ao mellor branco xoven da cata oficial. José Vila fálanos da adega e dos seus viños. Mira, aquí temos un Godello 100%, un Godello xoven que elaboramos con a nosa uva, que é un viño fresco, aromático, que se deixa beber moi ben. Logo despois temos un Godello que facemos en barrica, que o de M1943, ven por homenaxe a nosa nai, que M era de Manola, en 1943 o seu ano de nacemento. Faleceu hai 2 anos, e desde hai 2 anos facémoslle esta pequena homenaxe para ela, cunha pequena lenda para ela, e bueno, xa van, todos os viños van un pouco relacionados ca historia da nosa familia. Logo despois temos un rosado Enma. Este é un 60% merenzado, un 40% mencía. Entón, é un mencía rosado que está nuns parámetros moi estructurados e fresco, deixase beber moi ben, é un viño dado para aperitivos, entonces aí o temos. E despois empezamos cos tintos, que temos o mencía xove, que é o Tear de toda a vida, que mencía de ano, este ano 24, 100% mencía. Logo pasaríamos ao selección,
e o selección, pois é mencía con un pouquiño de tempranillo, un pouquiño de garnacha e pasado 2 meses en barrica. Viño con outra estructura, con viño de finca, que vai da finca máis bella, máis antigua, e as uvas seleccionadas. E entón, o último, que digamos que é o homenaxe ao avó, ao capador, pois esta foto da etiqueta está sacada do abuelo a cabalo, e é un viño de 7 meses en barrica, que tamén leva tempranillo, garnacha, algo de sousón e máis a mencía. E en principio ese é o noso catálogo de viños que podedes probar, que vos recomendamos que tomedes ben acompañados. Ao lado do stand da adega Tear estaban situados os das olerías de barro que forman parte da identidade artesanal de Amandi e son as únicas de barro negro que aínda existen en Galicia. A da Rectoral de Gundibós, a primeira que recuperou esa tradicional actividade desta artesanía tan vencellada ao mundo do viño, na parroquia que lle dá o nome, e a de Figulus, da parroquia de Proendos. Un público moi heteroxéneo, formado por veciños, turistas procedentes de todos os recunchos de Galicia, amantes do Amandi, que aproveitan a feira para mercar viños que dificilmente poden atopar no circuito comercial, foi pasando polo recinto ao longo do fin de semana. En paralelo, o xurado da Cata Oficial desenvolvía a súa labor de selección dos mellores viños desta edición, que se daría a coñecer o domingo. Ademais de Don Nilo, que levou, como dicíamos, o premio ao mellor branco da colleita de 2024, Cividade Mencía, da adega Cividade, gañou o primeiro premio ao mellor tinto. Nesta categoría tamén foron premiados Coronín 24, de adega Carqueixa, e Romeo Domén 24, de adega Gollufre. O premio ao mellor rosado foi para Cardenal Rodrigo Castro 2024, da adega Soutelo, e o premio ao mellor tinto de barrica para Promine Barrica 2023, de adega Petrón. No stand de adega Petrón, Tania González falounos das novidades que presentaron nesta edición da feira e do resto dos viños que tiñan para degustación e venda. Vale, pues este año, como novedad a la feria, trajimos el Magnum, que es una botella de 1,5 litros, y es un vino joven del año 2022, que apostamos un poquito pues a mantener en volumen la conservación del vino. Está resultando muy bien, la verdad está dando un resultado buenísimo, está pues con unos matices un poco más distintos a lo que sería nuestro vino joven, y la verdad que estamos muy contentos de presentarlo aquí en Amandi. Vale, pues tenemos también el Promine joven, que sería igual que este, en tamaño 0,75. Sería un poco pues el vino joven de nuestras viñas, de las altas, de las bajas, un poquito pues un cupás de todo lo que serían nuestros viñedos. Luego tendríamos otro vino joven, que es el Promine singular, que bueno, pues es un poquito el niño de la casa hasta ahora, ¿no? Fue pues premiado varios años y es de una viña centenaria, ¿vale? Las uvas son pues más antiguas, tienen un aporte de maduración muy bueno porque están justo pegadas al río y sigue siendo nuestro mimado, pero bueno, ya es un poquito de gustos. Y luego tenemos el Promine Barrica. Promine Barrica es el mismo vino que el joven primero, pasado en 6 meses a roble francés. Normalmente muy poquitas botellas, sí que es verdad que cada año vamos ampliando y ahora mismo estaremos en 3.000 botellas aproximadamente de esta marca. Y por último, nuestro Promine rosado, elaborado con uva mencía 100%, simplemente con una maceración muy cortita para tener este color y simplemente pues conservación en depósito de inox y posteriormente nuestra venta. Está gustando bastante, la verdad. A banda de música de Sober puso a banda sonora a feira durante a mañán do sábado, primeiro cunha escolma de pezas tradicionais, como a Alborada Galega, e logo cunha escolla de temas de películas. Quen sabe moito de bandas, de música, é Luis Fernández Guitián, que ademais de ser o alcalde de Sober dende 2011, ten tras de sí unha longa trayectoria profesional
como profesor de música nos conservatorios de Ribadavia, de Pontevedra e de Ourense, e foi fundador e director de varias bandas de música juvenís. Luís falounos non das bandas, sino da historia da feira e do que representa tanto a feira como o viño de Amandi para Sober. Estamos cumplindo 45 anos este ano, además consecutivos, que me gusta recordar que a feira incluso no ano 2021, con motivo da pandemia, celebrouse as características que tiñan que ser. A do 20 foi nun local pechado, xa do 21 con control de aforo, pero non quixemos perder esas dúas edicións. A feira naceu con outro objetivo, que era o de revitalizar as feiras mensuales de Sober. Buscamos no calendario un día 12 que fora domingo, e resultou o 12 de abril do 81, que era Domingo de Ramos, e mantuvemos a xornada de Domingo de Ramos. Os obxectivos da feira non son os mesmos hoxe que eran naqueles primeiros anos. Naqueles primeiros anos a xente viña á feira e levaba caixas de viño. Hoxe non, hoxe ves a feira probar os viños, ver as diferentes cousas que se fan nas adegas, porque ora fanse viños pois 100% con variedades autóctonas ou pasados por barrica, e o que che gusta, despois falas co adegueiro e lévalo a casa con un transporte. E tamén veñen restauradores probar os viños e depois pídenos para os seus restaurantes. A verdade é que o obxectivo do Concello é facerlle unha homenaxe ás mulleres e homes que cada ano sacan unha colleita adiante e ao mesmo tempo facer unha festa para os visitantes. E isto evolucionou dunha maneira considerable. A feira antes celebrábase só un día, despois houbo sábado e domingo, e desde fai 3 anos facemos desde o venres pola tarde. Esta xornada do sábado xa é unha xornada importante, antes empezamos o sábado pola tarde, e vemos que compartimos o que é o viño, co que outras actividades como a música, neste caso a propia banda de música de Sober, que tamén é a única agrupación musical que participou en todas as edicións. É a nosa banda, presumimos da nosa banda, e queremos compartir o viño coa nosa música. E se falamos do viño en sí, tamén evolucionou moitísimo. Eu atreveríame a decir que o viño menos bo da colleita actual, non podemos falar de viños bos e malos, porque todos pasaron os controles da denominación de origen. O menos bo de hoxe é moito mellor co mellor viño de fai 30 anos, porque mellorouse na elaboración nas adegas, todas as adegas teñen un enólogo que colabora na elaboración dos viños e incluso nas propias viñas que se volveu a variedades autóctonas. Arrancouse pois blanco, por exemplo, Jerez, que se quería cantidade, e ora apóstase por a calidade. Estamos nunha ribeira na subzona da Amandi que son viños de pouca produción, donde, lóxicamente, sempre a calidade vai reñida ca cantidade. Aquí apostamos por calidade, polo tanto, variedades autóctonas, pouca produción, e sacamos unhos viños extraordinarios. Este ano en concreto, a colleita que hoxe presentamos, que é a do ano 24, foi unha colleita moito menor en cantidade que a do 22 e 23, polo tanto, seguro que é de gran calidade. Aínda non tuvemos a calificación da añada do Consello Regulador, farase posiblemente no mes de maio, pero todo parece indicar que vai ser unha das millores añadas na calificación do Consello Regulador. Entonces, contentos de recibir a xente cos brazos abertos. Cada vez temos máis xente de Ourense cidade. Temos que pensar que Sober, inda que está na provincia de Lugo, está no sur da provincia de Lugo, e estamos a media hora de Ourense. É dicir, estar a media hora de Ourense é estar a 2 horas e media de Madrid, porque temos o AVE aí ao lado. Cada ano, máis xente da Meseta, de Madrid, nos visita, e o que notamos que se cada ano máis xente da cidade de Ourense ven a esta feira do viño, é dicir, consideran esta feira do viño como unha feira do viño máis dos ourensanos, e nós orgullosos de que a cidade de Ourense se volca con esta feira. Certamente o viño foi o grande protagonista da feira de Amandi. Resulta lóxico porque é a razón da existencia desta convocatoria. Pero tamén lembrounos o alcalde, a feira de Amandi naceu como parte da feira tradicional dos días 12 de cada mes, alá polo 1981. E como feira rural ten moitos máis ingredientes. Artesanía, venda de produtos do máis diverso, pero sobre todo produtos da artesanía gastronómica de Sober e da contorna. A rosca tradicional de Sober, sea dos artesáns, galletas,
galletas concretamente da Ribeira Sacra e de outros puntos de Galicia. Embutidos, queixos, mel, había de todo. E, por suposto, os postos para xantar. A importancia das feiras mídese polo número de pulpeiras e aquí en Sober, esta fin de semana, había 3 que traballaron a gusto, o sea que é unha das grandes feiras. E non é para menos. A feira foi un éxito, que non minguou ni siquiera pola chuvia. En este viaje que hacemos cada semana por los restaurantes de Vigo y su entorno, hoy recalamos en García Olloqui, aquí en el corazón del centro de Vigo, al lado de la Plaza de Compostela, en la Mar Salada. Estamos con Leopoldo Varela, que es propietario. Leopoldo, vosotros empezasteis en Panxón, ¿no? Empezamos en Panxón en 2007. En 2007. Vamos a ser mayores de edad ahora, dentro de poco. 18 años, claro. Sí. ¿Y os vinisteis para aquí? En 2019. En 2019. Abrimos para la pandemia. Si nos va a haber una pandemia, vamos a abrir. Sí, no fue buen asunto. A los 6 meses cerrados, ¿sabes? Sí, eso es un palo para cualquier negocio, ¿verdad? Uf. Sí. Oye, una cosa, la Mar Salada. La Mar Salada ya es toda una declaración de intenciones. Declaración clara de intenciones. O sea que si te pregunto por la propuesta gastronómica... Nuestra especialidad son los pescados al horno, que se dice que lo hacemos bien. Bueno, eso está bien. Pescados al horno y, bueno, cosas del mar. Cosas del mar que... ¿Qué tipo de pescado soléis trabajar? Sobre todo trabajamos sargo, que nos encanta hacer sargo. El sargo es además... el rey del sabor. Sí, y de aquí, muy de aquí, ¿verdad? Muy de aquí. Ahí trabajamos corujos, trabajamos lubina, todo de ría y todo espectacular. Dicen que lo hacemos bien. Bueno. Ayer, fíjate, tuvimos 40 personas cenando aquí y hay 5 mesas. Entonces conseguí 5 lubinas de 4 kilos. Es ya un buen tamaño, son róbalos ya. Para cada mesa, un pescado. Claro. Hay gente de Madrid, gente del interior. Ahí la clave son los proveedores, me imagino, ¿no? Claro, es la dificultad que hay ahora mismo, que no hay pescado. Es complicado. Tú, por ejemplo, para esos enormes róbalos de 4 kilos, esos en la lonja no los encuentras. Sí, aquí en la lonja de Vigo. Sí, yo tengo un proveedor, una chica que va, yo le escribo un WhatsApp por la noche y tal, y le digo, mira, quiero, siempre pido de más, claro. Siempre pido de más, por si cuela, ¿no? Y después, pues por la mañana, ya a las 7 de la mañana, o a veces antes, me dice, oye, que tengo que coger el lote entero, lo cojo y tal. Sí, coge, lo compra. Oye, Leopoldo, para quien venga por primera vez, ¿qué le recomiendas que no se pierda? ¿Qué le aconsejarías que tomase? Es que tenemos una carta corta, tratamos de que esté todo muy rico. Es que... Digo, el pescado al horno hay que probarlo. El sargo, por ejemplo. El sarguitos, es una maravilla. Sí. Es una maravilla. Y de entrantes, pues... yo es que me encanta el stick tartar, por ejemplo, y hace un cocinero hacer un stick tartar que está tan rico. Claro, empezamos con carne y después al pescado. Está bien. Claro, carne cruda y después el pescado. Exacto. Carne cruda y pescado al horno. Sí. Tenéis una buena carta de vinos, porque he visto que manejáis además, por ejemplo, tenéis todas las denominaciones de origen gallegas. Sí. Y luego, que no son gallegas. Y luego tenemos... Date cuenta que nosotros tratamos muchas veces con empresas, que vienen a invitar a sus clientes, proveedores, lo que sea. Sí. Y hombre, son gente de mucho poder adquisitivo que puede permitirse tomar vinos buenos. Entonces tenemos una carta de vinos, la mayor parte de eso está en la gama media, pero tenemos también de gama alta, pues para darle esa opción al cliente. Claro, está muy bien. ¿Abrís qué días? Abrimos de lunes a sábado. De lunes a sábado. De noche solamente abrimos viernes y sábado. ¿Y el domingo descansáis? El domingo descansamos. Está orientado a empresas, entonces. Claro. Las empresas reciben gente los lunes, hay que abrir. Claro. Pero aparte de esa orientación hacia
el público más de negocios, de empresas y tal, me imagino que también vendrán familias, También vienen familias. turistas, ¿no? Sí, nosotros hacemos también muchísimos eventos, ¿sabes? Sí. Cumpleaños de la abuela. Entonces se reúne aquí toda la familia y... He visto en vuestra web que, por ejemplo, para mesas de hasta un número determinado se puede hacer, pedir a la carta, que eran 10, me parece, 10 o 10 personas. Después, si no, hay que encargar. Después, si no, hay que hacer un menú porque si no se complica Claro. nos complica el servicio y no damos el servicio tan bien como nos gusta darlo. Claro. Entonces, es que a veces como usuarios no nos damos cuenta que si te vas a una mesa de 8 y pides 8 segundos distintos, en restaurantes muy grandes o restaurantes de grandes cocineros que tienen un número de personal en la cocina espectacular, Claro. es posible. Para nosotros nos complica mucho la vida. Sacar todos a la vez, todos calientes. Aquí lo preparáis todo. ¿Hacéis cocina de temporada? Sí, hacemos cocina de temporada. De mercado, ¿no? Sí, Más de, Sí. de bajura, ¿no? En ese caso, ¿no? Porque es, Pero sobre todo, nuestra especialidad es el pescado. el pescado. La cantidad de pescado que vendemos es muy elevada. Bueno, pues muchísimas gracias y ya lo saben, la mar salada hace honor a su nombre y hay buen pescado. Muchas gracias. Pois xa ven, aquí en Amandi tivemos viño, artesanía, gastronomía e agora que chega o momento de rematar o programa, o mellor é aproveitar, como é un programa que se chama Cousas de Comer, remataremoslo comendo, que é o que se trata, do que se trata en este caso. Volvemos a semana vindeira, con máis cousas de comer, algunha de beber, e espero que disfruten, entre tanto, entre esta e o próximo programa, dunha feliz e moi frutífera Semana Santa. Gracias por estar con nós. Chámome Kiko Arcas e son fotógrafo de natureza. Gústame que as miñas fotos sexan o máis natural posible. Son moitas horas de campo. A natureza é a miña paixón, a miña vida. En Sousas nos gusta a xente natural, tan natural como a ti. Evitar usar o coche para as distancias curtas. Elixir produtos frescos e de proximidade. Facer rir a xente que me rodea. Reducir o uso de plástico. Botar unha man a que non necesite. Aprender algo novo da miña filla todos os días. Gústame ir ao súper.